días, nenas e nenos. Estades convidados a esta nova conexión do noso programa de Radio Beretiño. Este curso é a primeira, xa que a nosa querida radio está en proceso de cambio e agora forma parte da Biblio Caracola Tola. Pero ademais, este é un programa moi especial, xa que non é habitual que sone a miña voz, a voz dunha profe, pero, como sabedes, hoxe eu serei a locutora e a encargada da parte técnica da radio, xa que esta é a edición especial Eu quedo na casa. Todo o que vades escoitar son mensaxes que compañeiras e compañeiros vosos mandaron para participar neste primeiro programa do curso 2019-2020. En primeiro lugar, quero agradecer a boa acollida que tivo este programa de radio. A verdade é que moitos de vos participáchedes e de formas moi diferentes. Así que vou ter que dividir as vosas aportacións en programas distintos. Por tanto, se hoxe non sona o teu texto ou a túa canción, non te preocupes, en breves sairá o segundo programa. O sumario desta misión vai ser un pouquiño diferente ás seccións habituais da nosa radio. Primeiro, comezaremos co recanto literario, na que dúas recitarán os fermosos textos. Logo seguiremos co apartado de Amar o Mar, antigamente chamado Curiosidades, na que un compañeiro e unha compañeira mosarán textos artísticos relacionados co noso proxecto. Despois entraremos na sección musical do noso programa, composta agora por dúas partes, a recomendación musical e actuacións musicais de nenos e nenas deste colexio. A verdade é que estamos rodeados de artistas. O recanto literario. Esta sección comeza cunha famosa poesía recitada por Carla Montes de terceiro de primaria, porque non se me ocorre a mellor forma de empezar coas vosas intervencións que coa nosa querida Rosalía de Castro. Eu vou a recitar Adiós ríos, adiós fontes de Rosalía de Castro. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde me criei, hortiña que quero tanto, figuiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, piñares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muño dos castañares, luces claras do luar, campaniñas timbradoras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós, adiós gloria, adiós contento, deixa a casa onde nacín, deixa a aldea que conozco, por un mundo que non vin, deixa amigos por extraños, deixa a veiga polo mar, deixa en fin canto ben quero, que un poidera non deixar. E agora, Daniela Álvarez, de segundo de primaria, con outro breve e simpático poema. Vou ler un poema de Pepe Cárcamo. Volta, viravolta, brinco, pirueta, baile do planeta. Menta polenta non é unha comida, menta polenta non é unha infusión, menta polenta non é millo con cepillo, menta polenta non se garda nun caixón. Amar o mar. Que bonito e relaxante é ver o mar. Tanto que numerosos artistas inspiráronse nel ao longo de todos os tempos. A continuación, Sara Álvarez, de primeiro de primaria, cántanos unha canción tradicional que fala do mar. Ai, rianxo, pájaro pinto, a ganancia do peixe xa se va indo rianxos, se marchou. Ai, rianxo, que na levou. E agora, Mateo Álvarez, de quinto de primaria, recita un poema de Antonio García Teijeiro, poeta de sobra coñecido e querido por todos nós. Vou ler un poema de Antonio García Teixeiro. Que as árbores falen, que as árboles berren, que caian as follas e os males enterren. Cando se oen as campás, aló ben lonxe da terra, son nos beixos dos rapaces, os que agochan a miseira.
Neste programa, Luís Costas, de terceiro de primaria, escolleu o tema Radio Bule Bule, de Paco Nogueiras, moi apropiado para a ocasión e que, ademais, canta estupendamente. Bo día a todos desde Radio Beretiño, na casa de Luís Costas, de terceiro de primaria. Hoxe invítovos a escoitar Bule Bule, de Paco Nogueiras. Podedes atopalo en YouTube para que vos fagades unha idea. Vou a cantarvos un anaco. Abre as orellas, palabras a voar, saindo pola antena, aterrando polo chan. O falar non ten cancelas, vai aí para colar. Chega a radio falangueira que te vai facer pensar. Bule, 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 bule. As preguntas e as respostas aquí podes atopar. Peinando ou peitando, temos moito que contar. Só falta que ti veñas, estamos te agardar. Bule, bule, polas ondas, outra vosa vai soar. Bule, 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 bule. Aproveito para xulgar a todos os meus amigos da clase e a profe Elisa. Moito ánimo para todos, que a cuarentena vai acabar moi pronto. E remata con esta sección Nora Lago, de primeiro de primaria, que toca a pandeireta con moito ritmo. Hola, soy Nora, voy a tocar la pandereta. Forma remata o programa especial Eu Quedo na Casa de Radio Beretiño, primeiro programa deste curso escolar. Moitas gracias aos participantes e saudiños veretudos. Menta polenta é moito máis